Como facer os comentarios de texto de Hume no exame de filosofía da PAU 2026. Unha clave importantísima para saber facer os dous comentarios de texto que poden caer sobre Hume na PAU é ter en conta o principio de derivación ou copia, xa que con esta clave pode resolver os dous textos. O principio de derivación ou copia é o que explica, según Hume, que as impresións, é dicir, aquelo que estamos vendo, as percepcións que estamos captando a través dos nosos sentidos con violencia, con forza, pasan a ser ideas na nosa mente. Por qué? Porque a nosa memoria fai un proceso de copia, é dicir, as impresións derivan en ideas. As ideas son copias das impresións. Por exemplo, mira este bolígrafo. O que estás a ter é unha impresión do bolígrafo. Agora pecha os ollos e pensa no bolígrafo. Que fixo a túa mente? Unha copia. Agora estás a ter unha idea do bolígrafo. Se queremos saber como Hume fai a crítica, que estes son os textos, a sustancia ou a causalidade, temos que remitir a este principio de derivación ou copia. Porque se todas as nosas ideas veñen de impresións previas, de que impresión ven a idea de causalidade? De que impresión ven a idea de sustancia? Esta é unha clave fundamental para resolver os comentarios del texto de Hume na PAU 2026.